Os mozos e mozas da cidade celebraron esta fin de semana a súa tradicional Festa de Peñas, unha celebración que este ano acolleu a moita menos xente que nas edicións pasadas, o que provocou que non se incrementase o operativo especial de tráfico. Durante a noite do sábado, a ambulancia da Praza de España, que estaba dando servizo entre as 6 da tarde e as 2 da madrugada, atendeu a 2 persoas por cortes e feridas. Outras 2 foron trasladadas ao Hospital Montecelo por intoxicación etílica. Outro rapaz foi denunciado por ruídos ante o Concello, por ir pola rúa cun altofalante e por desobediencia ante a subdelegación do Goberno. En Cantoliso, o sábado recolléronse 8 toneladas e o domingo outras 2. Do que se anotou este ano, supoño que porque, como igual que en outras ocasións, o primeiro fin de semana de agosto sempre coincide con festas en outros sitios, o que se notou foi bastante menos afluencia de mozos e de mozas neste fin de semana que en fin de semanas anteriores. Os hostaleiros foron a cara B destas festas. Por motivos de seguridade, moitos locais da zona de Santa María optaron por pechar os seus establecementos durante a celebración das peñas, un feito que non sorprendeu ao Concello. É unha celebración que organizan os mozos e as mozas de Pontevedra 2 veces no ano, a primeira o primeiro fin de semana de agosto e a segunda o segundo fin de semana de agosto, coincidindo co inicio das festas da Peregrina. Eu creo que é unha actividade perfectamente compatible coas festas. As festas, as prazas, os espazos públicos son de usos plurais, unhas veces se utilizan para unhas cousas, outras veces se utilizan para outras, e logo as decisións que cada quen tome a título particular sobre o seu negocio, pois, pero que tampouco é ninguna novedade, xa pasou en anos anteriores. Hai quen quere que na súa plaza xa festa dese tipo e lle parece que para o seu negocio é estupendo e quen está dirixido a outro tipo de público e non. Como ven sendo habitual en hai anos, o Concello manifestou esta mañá o seu apoio a estas festas. Carme da Silva cree que os mozos teñen dereito a celebrar as peñas nos espazos públicos da cidade e asegura que este feito non é incompatible coa actividade hostaleira. Que é incompatible cos negocios que están nesas plazas? Bueno, pois é algo que terán que determinar eles, eu non o sei, con algún será, con outros non será, tamén dependerá do que eses negocios queiran facer. Eu tamén sei que hai moitísimos outros que queren que haxa esa festa. Son rapaces e rapazas que estudian moitísimo, que traballan moitísimo todo o ano e que en moitos casos é o premio polas boas notas que sacaron, que lle din os seus pais e as súas nenas. Bueno, se aprobas todas, vas de peñas. Polo tanto, como todos e todas van con autorización de pais, nais ou tutores responsables, pois creo que non pasa absolutamente nada. Dende o Concello informaron tamén que durante a xornada do sábado todos os controis de alcohol e drogas que se practicaron foron negativos, a lo que demostra, segundo o Goberno municipal, a responsabilidade e a seriedade da xuventude pontevedresa.